Os funcionarios do Concello de Pontevedra, dos sindicatos Afumpo e Comisións Obreiras manifestáronse hoxe ás portas do edificio consistorial para demandar que se retome a negociación colectiva. Dende Comisións lamentan nesta xornada que o BNG soamente se acorde dos traballadores o 1 de maio para ir detrás dunha pancarta. Y lo que ya no tiene nombre es que incluso a instancias de la propia corporación local, que es la máxima representación del concello de cualquier sistema democrático, también se dé la espalda y con chulería, a partir de ese día digo, pues ahora no negocio nada. O sea, desde aquel día, que ya hace un mes, porque el viernes hay otro pleno, no se ha sentado a negociar ni una sola vez. Con lo cual creemos que este gobierno local tiene que él dar explicaciones y creemos que son unos verdaderos desalmados, es gente que no puede hablar del ámbito laboral absolutamente nada porque no está facultado y lo está demostrando día a día. Y ya digo, y el único responsable es el alcalde de Lores. Dende a Afumpo reprocharon o inmobilismo do interlocutor asignado polo goberno local neste conflito laboral, a Vicente Lejísima, do que din que soamente cala e non ten comunicación de ningún tipo. Bueno, a situación actual é a mesma que falamos outro día. Temos unha negociación aberta que non é tal negociación, senón que é tal como plantexa o grupo de goberno ou a través do Concello de Persoal, ou tomas ou o deixas, non? Parece que o acordo o convenio regulador solamente procura favorecer os funcionarios propoñéndolles unha suba de soldo, pero non se ten en conta de que a carga de funcións que se está asignando é desorbitada e carece de ningún tipo de fundamento, non? Dende estes sindicatos continuarán coas súas mobilizacións ata que se teña en conta as súas demandas. A vindeira cita será este venres 15 de xuño no pleno ordinario da Corporación Municipal, que será no Teatro Principal.